Eu son Luís López Seijas, son o propietario de aquí de Casa do Alcalde de Ecoloxía. Dedicámonos a criar tanto gando bovino como ovino en ecolóxico para venda de carnicerías e de carne. Casa do Alcalde naceu no ano 85, por aí aproximadamente, cando o meu abuelo materno deulle a miña mãe e ao meu pai esta finca para poder empezar a ter 4 ou 5 vacas, para ter a finca limpia. Empezamos con rubia gallega, ao principio de todo no ano 85, con 5 vacas de rubia gallega compradas no Ceao, na subasta que había no Ceao. Despois, ao cabo dos anos, no ano 98, así aproximadamente, 96, empezamos a meter tamén a raza vienesa, que estaba en perigo de extinción, e despois cedédonos desde a Diputación tamén 2 cachenas. A ovella galega incorporámola aproximadamente no ano 2005, tamén era unha raza en peligro de extinción, metemos a ovella galega con moi bon resultado por ahora. O meu pai, cando entrou en ecolóxico, me parece que aquí en Lugo só había na máis en ecolóxico no tema de carne, e de leite creo que ningún en Lugo. Empezou no 98, foi un cambio moi sinxelo para nós, porque nós nunca sulfatamos, nunca tuvemos temas de abonos químicos ni nada. Entramos en ecolóxico porque xa estábamos nel, pero bueno, foi máis que nada unha certificación, foi un tipo de produción que naide tiña, para diferenciarnos un pouquiño. Notamos moito beneficio, sobre todo no tema de pastos. Temos unha produción de pastos e de herba casi monótona. Despois notámoslo tamén na saúde dos animais. Os animais duranos máis tempo, os animais ao estar en libertad e estar sempre sueltos, como estades vendo aquí, non temos ningún problema de patas, ningún problema de pezuñas. O certificado de CREGA para nós é superimportante, porque ante o volumen de ventas de carne do consumidor que non sabe moi ben, non ten unha cultura de mercado do tema da trazabilidade da carne, é moi importante cantos máis sellos e máis de calidade teñas, é moitísimo mellor. O CREGA ábreche moitas portas, porque co sello do CREGA ti chegas ao consumidor dunha forma moito máis fácil. É moito máis fácil que o consumidor, ao ver o de ecolóxico, entre a comprar o teu produto. Se o consumidor sabe o que estamos producindo nós, eu creo que sería beneficioso para todos, tanto para o consumidor como para o gandeiro. Os nosos planes serían, se tuveramos mão de obra, sería poder aumentar máis, pero claro, non temos mão de obra e temos que estar un pouquiño expectativa deso. Se tuveramos mão de obra ou poderamos conseguir xente para traballar con nós, poderíamos chegar a aumentar co paso do tempo. Pero bueno, é a futuro.